Durante hora e media, o candidato á presidencia da Xunta debuxou no Parlamento galego as que pretende que sexan as liñas que marcarán estes vindeiros 4 anos. O Popular tendeu a man á oposición para chegar a un gran pacto pola industria e o emprego. Se tendo esa man para chegar a un pacto pola industria e enerxía que permita prosperar a Galicia na vindeira década, nin siquiera nesta legislatura, na vindeira década. Gustaríame que todos os partidos con representación parlamentaria pudesen facer as súas propostas en materia económica e poñernos de acordo. Rueda tamén avanzou que durante esta legislatura cre darlle un novo impulso á cultura e ás políticas lingüísticas. Un modelo de convivencia co castelán que constituye un exemplo para o resto de España. Ímolo, por tanto, seguir impulsando con aínda máis énfase. E así vai quedar reflectido con maior peso na estrutura política, a nosa política lingüística, a cultura galega, no goberno que arrancará a partir da semana que ven. Tamén anunciou a creación dunha nova dirección de asuntos constitucionais dentro de Presidencia para coordinar, dixo, a defensa da legislación galega ante o Estado. Neste sentido, aproveitou a tribuna para lanzar críticas ao Goberno Central ao tempo que avanzaba que vai pedir canto antes unha reunión con Pedro Sánchez. Detrás do frenesí da política nacional agóchase a realidade dun país que cada vez está máis bloqueado e dun goberno que está centrado na súa propia supervivencia. E, polo tanto, neste escenario que ofrece moi poucas certezas, eu quero darlle aos galegos unha, a principal, a que máis necesitan, a que máis demandan, a imprescindible. En Galicia vai haber un goberno que defenderá por riba de todo os intereses do noso povo. E iso teñen que saber. Da estrutura do seu goberno polo de agora poucos avances, de momento sábese que creará novas direccións xerais e que haberá tamén bailes de competencias entre consellerías. Por exemplo, as de emigración que dependerán de emprego ou as de ordenación do solo industrial que asumirá industria, cando todo agora eran competencia de medio ambiente e territorio. Tamén, como non, seguirán contando, como a toda agora, cun tratamento destacado dentro do goberno, os galegos do exterior, os que tanto lle debemos e nos que tantas esperanzas temos postas. A súa pegada polo mundo é unha parte importante do que fomos e do que seremos. Explica Galicia a ollos do mundo. E, polo tanto, fomentar o retorno que leva anos sendo un eixo deste goberno. A primeira fase da estrategia retorna conseguiu que 30.000 galegos volveran a Galicia, vai seguir sendo unha prioridade. En canto ás persoas que o acompañarán no Executivo, de momento ningunha información, únicamente salienta a presenza hoxe no Parlamento dunha das persoas que soa como futuro conselleiro, ou polo momento, aínda alcalde da Estrada, José López.